conexión celta tamén, e incluso máis alá, non se falaba do celtismo como o precedente do que foi o Camiño de Santiago, pero todavía antes de todo eso está o que é a Vía Láctea, non? E probablemente a persoa que o pode representar mellor é Víctor Freixanes. Víctor Freixanes é precisamente a editorial Galaxia, non? E, polo tanto, creo que el resume perfectamente ese sentido casi cósmico do que é a cultura galega. Víctor Freixanes debería decir tantas cousas que o mellor é sintetizar un escritor recoñecido, unha persoa con unha gran trayectoria universitaria como xestor cultural na Academia Galega, no Consello de Cultura Galega. É unha auténtica personalidade, un luxo terlo hoxe aquí con nós para pechar estas jornadas. Eu simplemente me recordaba de que esa comunicación con Europa foron os nosos emigrantes, non? Nos anos 60 había ese doble camiño. Os emigrantes viñan a Europa a buscar traballo e a xente que vivía nos Estados membros de Europa iban a Galicia de vacacións e a facer turismo. Entón foi cando nos dimos conta que aquí había prosperidade, unha libertad, unha xusticia social e probablemente a idea de Europa comezou tamén a reforzar ese sentido atractivo para os cidadáns de Galicia. Pero agora Galicia se plantexa o futuro e estamos debatindo, por exemplo, a estrategia 2020 para ver cal é o horizonte da Europa con ese escenario. E hai tres ideas moi simples. A primeira idea é que a economía europea ten que ser unha economía basada no conocimento, basada na sostibilidade e basada na inclusión. E se reflexionamos eso que significa tres cousas: basada na inteligencia humana, basada na sostibilidade, quere decir, basada na memoria interxeracional, tanto plantexada cara atrás, con esa imaginación prospectiva de pensar no futuro, e na inclusión, que significa basada nun sentido comunitario. E iso, no fondo, esas tres cuestións, a inteligencia, a memoria, sentido comunitario, iso que significa cultura. Por eso creo que Galicia está moi ben situada para construir esa Europa do futuro. E me atopaba aquí un dato que a mí me chamou a atención, Víctor, tío, mellor, pois, como trafai uns días, decía: a industria da cultura gallega genera un PIB e un volumen de empleo maior que sectores como o naval ou o químico. E, bueno, creo que as cousas en Galicia non están ben. Os galegos, a de parte, sempre nos queixamos porque pensamos que podemos conseguir moito máis. Pero a min esta información me pareceu que era un bon augurio. Boas tardes a todos e a todas. É de xustiza empezar polos agradecementos. É un honor para min e creo que para os meus compañeiros tamén poder falar neste foro, poder intervir no Parlamento Europeo para falar do noso país, para falar da nosa lingua e da nosa cultura, tamén para falar da nosa vocación europeísta e para falar da esperanza do futuro. Nestes tempos onde ás veces veñen cruzadas tantas cousas, falar de esperanza de futuro eu creo que é importante. E segundo, quero agradecerle tamén aos amigos da UNED. Bueno, temos moitos amigos na UNED e a relación universitaria non é de agora, pero o talante e o feito de estar participando neste foro e convocar as linguas e as culturas de España para falar aquí no espazo europeo, eu creo que honra e agradecémolo. E despois tamén quería agradecer á presidencia española, o goberno socialista en España e a presidencia española da Unión Europea, porque desas sensibilidade tamén nace este foro. E eu quero recordar algo que non quería deixar pasar, e é que cando chega o socialismo ao poder en España no 83, estou citando memoria, dende logo no 83, 82, pero no 83 pasou o que vou contar. Hubo unha iniciativa por parte do Ministerio de Cultura do goberno español que foi abrir os espazos de verines, que eran encontros por primeira vez entre as literaturas española en castelán, española en catalán, euskera e galego, para os escritores e as persoas que estábamos vencelladas a esas literaturas, por primeira vez reunirnos para falar. Durante unha semana cerrados nun caserón en Asturias para falar.
De aí naceron as millores amizades. Os nosos amigos, e Ángel Pasanta, que estivo ali, e Dolores Vilavedra, que estivo ali, Xavier Queipo estivo ali, pero ali estaban, pois, dende, pois, xa non están connosco algúns deles, pero algúns que se citaron nesta casa, Bernardo Achaga, os amigos de Carmen Riera, os Luis Landero, Vázquez Montalbán. Pois estábamos todos ali e de repente, mirándonos os ollos, falábamos das nosas linguas, das nosas literaturas, das cosas que nos unían e dos vasos comunicantes necesarios para facer esa pedagogía que facía referencia Dolores Vilavedra, que é fundamental. Non se ama o que non se coñece. E que se non nos coñecemos é imposible que nos amemos. E ademais, se non nos coñecemos e non nos amamos, descoñecémonos, ou sexa, sospeitamos uns dos outros, ou sexa, dannos medo as diferencias, asústannos os que son distintos, porque non nos coñecemos, e se nos asustan, temémolos. E se os tememos, reaccionamos en contra. E de aí nacen eses desencontros, eses odios, eses rexeitamentos, eses rechazos dos que non son como a nós, e como non son como a nós, dannos medo. Temos que coñecernos máis, e temos que amarnos máis porque nos coñecemos máis. Por iso este encontro a mí é especialmente importante, e por iso podo perder os primeiros 5 minutos en dar as grazas e en pedir que se repitan. E darlle as gracias ao noso anfitrión e tamén moderador, porque, bueno, é o noso embaixador aquí e creo que nese aspecto é xusto recoñecelo. Pero aquela iniciativa dos socialistas en Berines no 83 que estableceron pontes, e recordo que o Premio Nacional de Literatura por primeira vez se contemplaba as outras literaturas, ademais da literatura en castelán. Lembro que daquela gañara o Alfredo Conde con Xa vai o grifón no vento, e por aí empezaron a aparecer outros moitos, porque de repente empezaron a descubrir que escritores galegos como Fina Casal de Rei, como Manolo Rivas, como Suso de Toro, como Paco Martín, como Agustín Fernández Paz, como Neira Cruz, eran tamén premios Lazarillo, premios nacionais das literaturas españolas, escribindo en galego e sen renunciar, como decía Xavier Queipo, á súa lingua galega. O noso esforzo, por tanto, é por ser, por darnos a coñecer e por participar neste fermoso espazo común que é o Estado español e que é a Europa que queremos construir. E queremos construir dende a nosa condición de nós mesmos, non negando a nosa identidade, sino participando desa identidade. Eu nesta mesa falo como membro do Consello da Cultura Galega, unha das entidades que tamén participan nestes encontros, como membro da Real Academia Galega e como sociedade civil, porque eu creo moito, cada vez máis, que temos que construir. As estruturas políticas son importantes, as institucións son moi importantes porque consolidan a sociedade, pero temos que construir a sociedade dende a base. Temos que construir a sociedade dende os lectores, como escritores, e temos que construir a sociedade desde esa industria cultural a que facía referencia Antolín Sánchez Presedo. Tamén en termos de mercado. Temos que construir a realidade cultural dende as distintas iniciativas que compiten e están presentes en termos de mercado no mundo do cine, no mundo do teatro, no mundo da música, no mundo dos videoxogos, no mundo da literatura tamén, que é o que nos convoca hoxe. E a lingua galega ten que estar presente, e está presente neses debates. Por iso se acaba a porcentaxe de que hoxe a industria cultural, e cando falamos das industrias da cultura falamos do libro, a televisión, a publicidade, a radio, o cine, o teatro, os videoxogos dos que fixen referencia antes, as artes plásticas, o mundo do patrimonio. Non é o turismo tamén unha industria cultural? Que move o turismo? O turismo move un imaginario, move coñecérmonos uns aos outros, como decíamos antes, move saber uns dos outros, saber dos nosos patrimonios, saber da nosa existencia, das nosas paisaxes, da nosa historia común, descubrir aos demais, e descubríndonos aos demais, descubrímonos o nós mesmos. O Camiño de Santiago é o gran espiñazo que construye Europa. Europa construíse sobre 4 referencias.
É un banco que ten 4 pés. A Biblia, o mundo dos mitos e das tradicións xudeo-cristianas no Antigo e o Novo Testamento. Outro, todos os mitos grecolatinos, empezando polo o primeiro deles que é a Guerra de Troia, a Ilíada e a Odisea, que a súa proxección que é a Eneida. A cidade de Pontevedra, na que eu nacín, creou na Teucro, aquel que fuxiu da Guerra de Troia e que veu a morrer cos seus, como Eneas, a Roma, a fundar a cidade de Pontevedra. Eran as tradicións do humanismo do século XV e do XVI, pero así tamén creen os da cidade de Burdeos, da cidade de Brest, da cidade de Lisboa, de moitas cidades de Irlanda. Aqueles que perderon a Guerra de Troia, saíron polo Mediterráneo como o Odiseo e como Eneas, e foron pousando nas distintas cidades atlánticas e creando as súas cidades como as Troias que podían algún día volver a resurdir despois da derrota. Ese mito do século de 700 anos antes de Cristo, pero que resurde no humanismo, aparece nas cidades atlánticas, curiosamente, aparece nas cidades atlánticas, entre elas nalgúnas cidades galegas, igual que o mito bíblico aparece tamén na cidade de Noia. Quen fundou a cidade de Noia según a tradición mítica? Pois Noé, nada menos que viña de paseo, pousou ali a arca e de aí ven a cidade de Noia. E a cidade de Tui, que tamén ven dos derrotados da Guerra de Troia. Todo iso é un mundo mítico europeísta, porque a cultura tamén a fan os mitos, que nos une e que nos conecta, igual que o mito de Breogán a que facía referencia a Clegg, nos conecta co mundo irlandés, que existiron realmente as conexións atlánticas entre as cornisas ibéricas e as cornisas bretonas e as cornisas irlandesas e escocesas, eso que se chamaba na bella tradición as 7 nacións celtas. Pois as 7 nacións celtas que se conectaban entre elas antes de que o romano viñera a darnos un nome, a nomearnos Galaecia, antes existía esa conexión e desa conexión veñen as tradicións e os mitos literarios, e dos mitos literarios veñen tamén os mitos do audiovisual, os mitos do cine, os mitos da internet, os mitos da plástica, porque todo é unha construción dun imaginario que compartimos, un imaginario de referencia nosa, neste caso na nosa condición de galegos, pero un imaginario que nos conecta tamén cas outras referencias e que nos conecta moi fundamentalmente con Europa, non só con Europa, como tamén facía referencia a Antolín e a que eu quero aludir nos meus últimos 8 minutos que me quedan. En 1955, e empato ca idea, ca historia que deixou na xeración nos, Clark Peterson, en 1955, Álvaro Cunqueiro, un dos nosos grandes escritores universais, traducido a 20 ou 20 e tantos idiomas, escribe un libro que se titula Merlín e familia. Recomendo a todos os presentes que lean este libro, Merlín e familia, de Álvaro Cunqueiro. Está traducido a todos os idiomas. Merlín, o Merlín de Camelot, o Merlín de Excalibur, o Merlín dos Cabaleiros da Táboa Redonda, o Merlín de Xinebra do rei Artur, ven a Galicia a morrer, a pasar os seus últimos días. Como bo meigo que era, monta unha botica, unha farmacia na Serra de Meira, na montaña de Lugo. E ali, acompañado da raíña Xinebra, que tece o pano e que debulla o millo polas tardes, o vello neno, un neno que os axuda, Felipe de Amancia, con 9 anos, vai contando a historia dos últimos anos do meu señor Merlín, cando, na Serra de Meira, recibía viaxeiros de todas partes do mundo para que resolvera problemas e fixese milagros. E cando pola mañá asomábase á porta de casa cun caldeiriño de auga fantástica, esparexía as pingas de auga no aire e decíalle ao neno: de que color queres hoxe o mundo? E o neno Felipe de Amancia decíalle: azul. E el tinguía o mundo de azul. Bueno, esa historia, Merlín e familia, empata que a tradición galega máis enxebre, máis popular, máis enraizada nos mitos nosos,
e a leva ao mundo artúrico. E de repente, os amores da raíña Xinebre de Lancelot, os amores do rei Artur e as súas frustracións, os camiños de Quita e Pon, todo ven ás terras de Lugo na lingua galega cantareira de don Álvaro Cunqueiro. Esa é a visión universal que os galegos queremos para a nosa cultura e a nosa literatura. Esa é a música de Milladoiro, e a música de Carlos Núñez, e a música de Luar na Lubre, e a música de Amancio Prada, é a música que tamén nos enraíza na tradición atlántica, na tradición europeísta, pero dándolle identidade noso. Do mesmo xeito que cando nos importamos o barroco, porque o barroco importámoslo de Italia, e cando nos importamos o románico, porque o románico importámoslo de Italia e Francia, e cando trouxemos ao mestre Mateo, que non era galego, que viña polo camiño de Santiago atraído por aquel milagro de Occidente, e cando trouxemos a música de todos eles, demos a volta ali, é como a Cunqueiro, a cunca de auga milagreira, convertímolo todo en azul, convertímolo todo en galego, de tal xeito que o románico é románico, pero en Galicia o románico é distinto. E a música é occitana, é catalana, é italiana, é da Lombardía, pero en Galicia son as cantigas de amigo, de escarnio e de maldicer. E o barroco, en Galicia un barroco distinto do barroco italiano. En Galicia non hai gótico. É curioso, non hai gótico. Somos máis ben románicos, celtas dos castros e dos petroglifos e barrocos. E depois somos modernos, con esa modernidade de descubrir o mundo e conectarnos co mundo, con esa modernidade que nos levou polo camiño de migración e que fixo que hoxe haxa máis de 300 sociedades galegas activas no mundo e igual que somos 3 millóns de persoas en Galicia, máis ou menos como Irlanda, un pouco máis que Islandia, da que falaba Xavier, algo máis incluso que algunhas nacións do Báltico que teñen linguas oficiais recoñecidas neste Parlamento, pois nós temos outros tantos, ou 10 millóns, según cifras oficiais da Xunta de Galicia, ciscados polo mundo, espallados polo mundo, en Buenos Aires, en Montevideo, en México, en Sao Paulo, en Salvador de Bahía, en Cuba, en Caracas, en Nova York, en Toronto, en California, en todas as cidades e as grandes poboacións de Europa, incluída aquí. Os últimos son de hai 10 anos, de hai 5 anos, en Sydney, Australia, e o Centro Galego de Nairobi. Bueno, ese é un capital humano que temos tamén, que ás veces non os nosos políticos entenden. E ese é un capital que conecta Europa cos outros mundos. É unha das grandes bazas que ten Europa, xogar cos galegos fora para tamén empatar con ese mundo do Brasil, da lusofonía, de Angola, Mozambique, ollo ca lingua galega conectada ca lingua portuguesa e brasileira. É ese mundo que nos leva a Argentina, que nos leva a Chile, que nos leva a Colombia, que nos leva a México e que é unha forza potencial obxectiva que temos que saber vertebrar respetando as identidades de cada quen e que temos que expoñer en positivo neste Parlamento tamén, neste espacio común dos europeos. Porque se cada aí temos ventaxas sobre os hermanos, ou temos ventaxas sobre os británicos, ou temos ventaxas sobre os franceses. Eu botei moito tempo da miña vida facendo, aínda o voto, facendo industria cultural, e cando falaba cos brasileiros e cando falaba cos portugueses para discutir os dereitos nosos frente a Bertelsmann, que era o gran poder xermano, eu o que dicía era: confiad en nós que somos galegos e xogamos o partido deste lado. E eles dabannos un voto de confianza por ser galegos e xogar o partido deste lado. Non xogábamos contra Bertelsmann, pero xogábamos ao noso favor. Bueno, estes son aspectos que a mí me gustaría poñer enriba da mesa dende a xestión e dende as estrategias cultural, dende as estrategias das institucións civis e dende as estrategias das institucións como as que represento nesta mesa, o Consello da Cultura Galega, que se crea no ano 1983 como unha entidade independente do poder político, como aconsella, pero tamén analiza e critica. É unha das poucas institucións destas características que hai en Europa, creo que na Escandinavia hai algúns, o modelo máis ben dos modelos escandinavos, pero sobre todo o que quería era un pouco sumarme
a esta idea que non podo máis que aplaudir e agradecer e que nos gustaría que fose o principio dun camiño, a través do ámbito universitario, a través dos medios de comunicación, pero sobre todo a través das institucións. Creo que era Marifé de Santiago que hoxe falaba, e remato, na súa intervención ao inaugurar este curso, falaba da Europa da diversidade. Eu din algúns cursos, sobre todo nos Estados Unidos, na Universidade Pública de Nova York, sobre a experiencia da transición do Estado español e a pluralidade das culturas do Estado español. Interesáballe moitísimo aos norteamericanos o tema, porque os norteamericanos, na era da globalización, danse de conta desta cuestión. E a cuestión é que, mesmo para un país aparentemente tan anglosaxón como os Estados Unidos de Norteamérica, hoxe danse de conta de que ou contemplan a pluralidade lingüística e cultural e consiguen vertebrala nun discurso común. Estou falando dos hispanos, estou falando dos chineses, estou falando dos xudeos, estou falando dos coreanos, pero sobre todo o mundo hispano, ou aquelo vai a desestabilizarse. E entón preguntan, primeiro, que está pasando en Europa? Porque en Europa ou Europa vertebra todo iso e o equilibra ou non vai funcionar. Naturalmente iso ten un prezo moi alto, incluso un prezo económico, e un prezo enerxético, e un prezo de xenerosidade, e un prezo de soño común. Pero é que a pila se carga soñando a esperanza. A pila se carga mirando cara ao futuro, sabendo que podemos cos problemas e podemos construir futuro, mesmo, aínda que non vayamos a 100 por hora, ás veces temos que ir a 20 por hora, pero vayamos cara adiante. E preguntaban polo Estado español, e dicían, como fixestes ali?